Xa está. Bueno, boa tarde. Gracias a todos por estar hoxe aquí. O primeiro que vou a facer é para que teñamos claro como vai a ser o desenrolo do acto para non estar dando a palabra. Entonces, voulles comentar. O desenrolo do acto vai a ser primeiro unhas breves palabras miñas para introducir o que foi este acordo parlamentario e por que se celebra hoxe o 80 aniversario da Constitución do Consello de Galiza. Logo virá a mesa, o Consello de Galiza, Goberno Galego no Exilio, que será unha conferencia de don Ramón Villares Paz, catedrático de Historia Contemporánea da Universidade de Santiago de Compostela, que será presentado por doña Rosario Álvarez de Blanco, presidenta do Consello da Cultura Galega. Depois haberá unha peza musical. Depois virá a mesa redonda Castelao, un home adiantado ao seu tempo, na que será moderada por Miguel Anxo Seixas Seoane, presidente da Fundación Castelao, e que participarán os representantes políticos de todos os partidos, tanto con representación parlamentaria como o Partido Galeguista, que foi quen impulsou este acto. Logo virá a lectura dun poema de Ramón Cabanillas, o título é Na morte de Castelao, o fará o profesor don Luís González Tosar, dúas pezas musicais, a Foliada de Negreira e remataremos co himno galego. Este é o esquema, vai a ser, breve, pero coa profundidade que lle queremos dar a este acto. Entón, se lles parece, eu comenzo. O primeiro é saludar o expresidente da Xunta de Galicia, alcaldesa de Santiago de Compostela, vicepresidenta do Congreso dos Deputados, conselleiro de Presidencia, Xusticia e Deportes, integrantes da Mesa do Parlamento, presidenta do Consello da Cultura Galega, representantes das Cortes Xerais, deputadas e deputados tamén do noso Parlamento, ex-deputados e ex-deputadas deste noso tamén Parlamento, presidente e membros do Partido Galeguista, representantes das Universidades de Santiago e da Coruña, membros da Fundación e entidades culturais, demais autoridades e personalidades e casas de Galicia e persoas que siguen o acto a través das redes. Moi boas tardes a todos. Unha vez máis nos damos cita no Parlamento de Galicia para un acto necesario íntimamente relacionado coas liñas maestras que definen a política cultural específica do legislativo galego. Sei ben que a primeira e principal función do Parlamento de Galicia é a legislativa, xunto coa electiva e a de impulso e control da acción do Goberno, como acontece en todos os sistemas democráticos. Pero con independencia destas funcións que todos temos interiorizadas, compre impulsar tamén, dende o Parlamento, unha labor didáctica que no noso caso toma diferentes formas. Primeiro, as diferentes exposicións organizadas todas itinerantes. O poder da palabra, os tempos son chegados, e mesmo as exposicións de arte, da nosa colección de arte do Parlamento, que rematou fai pouco na cidade da Coruña, logo de percorrer todas as cidades de Galicia. Segundo, os distintos programas que temos de visitas guiadas, dende orientados ao estudantado, como os dirixidos a colectivos ou persoas individuais. As charlas divulgativas en centros educativos que se fan a través da Asociación des Deputados deste Parlamento. E terceiro, a actividade editorial e cultural que vimos impulsando sempre seguindo a mesma liña argumental. Promover o coñecemento do feito diferencial de Galicia, articulado fundamentalmente a partir dunha lingua, unha historia e unha forma de ser propia de nós. A moitos de vostedes resultaralles repetitivo, porque o digo con frecuencia,
pero creo que sigue sendo necesario facelo. Somos grandes descoñecedores da historia de Galicia. Non quero dicir con isto que non teñamos que conocer pois, a historia de España, a historia de Europa ou a historia, indudablemente, de América, que estamos tan ligados. Pero todo o coñecemento é bo, pero neste caso penso que somos especialmente descoñecedores da nosa propia historia. Estou, ademais desto, seguro, por pôr un exemplo, o que hoxe nos ocupa, que ata hai ben pouco tempo só uns cantos ilustrados eran conscientes do simbolismo primixenio do Consello de Galiza na configuración institucional da autonomía galega. Estamos en débeda, e é de xusticia recordalo, co Consello da Cultura Galega, en xeral, e en particular con Ramón Villares, por ter organizado fai 10 anos un simposio titulado Os exilios ibéricos en clave comparada, coincidindo daquela co 70 aniversario da fundación do Consello de Galiza. Hoxe, 10 anos despois, en clave moito máis modesta, o Parlamento de Galicia convoca este acto conmemorativo do 80 aniversario da Constitución do Consello de Galiza, froito do acordo acadado entre os grupos políticos representados na Cámara, naquel intre, e atendendo unha proposta impulsada polo Partido Galeguista. Proposta que tiven a honra de refrendar no Panteón de Galegos Ilustres alá en San Domingos de Bonaval. Polo tanto, no día de hoxe, venres, estarei aquí pola tarde, pero eu teño que dar especiales gracias. Gracias a Rosario Álvarez e a Ramón Villares por participar neste acto. Agradecemento extensivo ao profesor Miguel Anxo Seixas, autor, entre outras tarefas e responsabilidades, dunha monumental biografía de Castelao. Agradecidos aos representantes dos grupos parlamentarios e do Partido Galeguista por compartir connosco as súas reflexións e, por suposto, tamén moitas gracias ao Conselleiro de Presidencia e ao Secretario Xeral da Lingua pola súa participación. E tamén, como non, agradecemento aos servicios da Cámara, aos traballadores do Gabinete da Presidencia e a todos vostedes por nos acompañar. Hoxe era o día, en efecto. Tal día como hoxe, o 15 de novembro de 1944, constituíase en Montevideo o Consello de Galiza, presidido por Castelao e integrado por outros 3 deputados galegos residentes en Sudamérica: Ramón Suárez Picallo, Antón Alonso Ríos e Elpidio Villaverde, aos que máis tarde se sumaría Alfredo Somoza en 1947. Tomaba forma unha institución que xurdía como fideicomisaria da vontade autonomista do pobo galego, expresada con claridade no refrendo estatutario de xuño de 1936, un proceso ilusionante truncado abruptamente polo golpe de Estado e a Guerra Civil que deron paso a 40 anos de dictadura. O Consello de Galiza tomaba forma a institucionalización da autonomía, do autonomismo galego. Un primeiro paso modesto na forma e na representatividade. E modesto tamén, porque, non dicilo, pobre de solemnidade en recursos, pois a diferencia dos gobernos vasco e catalán no exilio estaban sostidos por fondos da República, e o Consello de Galiza puido funcionar exclusivamente gracias ás achegas dun grupo de patriotas galegos do exilio e da emigración. Por ter, nin siquiera tiñan sede, pero sí un liderado incuestionable, un faro de galeguismo, democracia, honestidade e coherencia. O seu presidente, Alfonso Daniel Rodríguez Castelao, a quen, unha vez máis, rendemos tributo neste acto como primeiro presidente do Consello de Galiza e referente incuestionable para todos os demócratas galegos con independencia do seu encadre
ideolóxico. Esa precariedade de recursos e mesmo a itinerancia dos seus arquivos explica a escasa documentación conservada da primeira etapa do Consello, a presidida por Castelao. Para o Parlamento de Galicia é unha honra contar con parte desa documentación grazas ao legado da familia de Daniel Calzado, material que temos exposto co gallo da celebración desta xornada. Refírome ao libro de contas do Consello correspondente ao período 1945-1968 e ao libro de actas do Consello do período 1961-1969, aos que se suman varias carpetas con correspondencia e documentación diversa datadas na década dos 60 do século pasado. Nada máis lonxe da miña intención que afondar no protagonismo histórico de Castelao e do Consello de Galiza, dada a altura intelectual dos oradores que han de sucederme esta tarde. Pero si quero, e xa para rematar, parafraseando o recordado profesor Justo Beramendi, que dixo: Castelao reforzou a equiparación de Galicia con Cataluña e o País Vasco, algo que lle recoñecería a Constitución de 1978, e que facilitaría na transición o acceso de Galicia a unha autonomía pola vía rápida. Todas e todos, a autonomía galega no seu conxunto, estamos en débeda con Castelao e coa súa obra, e así reiteramos hoxe solemnemente, facemos nesta tarde, na sede da primeira institución da Comunidade Autónoma. E moitas gracias. E agora continuaremos co desenrolo do acto. Gracias. Señor Presidente do Parlamento de Galicia, señor Presidente Touriño e demais autoridades e representacións presentes, participantes nas distintas partes deste acto conmemorativo, facilitadores da súa organización e correcto desenvolvemento e, en suma, un afectuoso saúdo a todos os presentes e os que nos están seguindo a través de internet, miñas donas, meus señores. Comezo polo agradecemento pola deferencia do señor Presidente do Parlamento de Galicia ao convidarme a participar na apertura deste acto na miña condición de Presidenta do Consello da Cultura Galega. Fago este agradecemento no meu nome e no do órgano estatutario que represento. Vemos nisto un xesto marcado polo afecto e polo respeto cara ao noso labor que nos obriga cada día máis con esta Cámara. A pesar da brevedade necesaria da miña intervención, non podo deixar de dar os parabéns ao Parlamento de Galicia, o lugar onde reside a soberanía popular, por poñerse ao frente desta conmemoración no 80 aniversario do Consello de Galiza. Como acaba de lembrar agora o Presidente, esta efeméride que non podía pasar desapercibida, hai hoxe xustamente 10 anos, foi conmemorada polo Consello da Cultura Galega con aquel simposio do que xurdiu o libro que eu traía para acompañar e que aquí deixo, Os exilios ibéricos, unha ollada comparada nos 70 anos da Fundación do Consello de Galiza, editado precisamente polo profesor Ramón Villares, que intervirá a seguir, e a sazón presidente do Consello da Cultura Galega, e polo profesor Núñez Seixas, actual vicepresidente.
Por iso, renovo os parabéns ao Parlamento e engado o agradecemento por esta iniciativa, pois coloca no lugar idóneo a celebración e memoria dun feito tan relevante na historia do autogoberno e do erguemento da arquitectura institucional galega. Non caerei na inmodestia de pensar que as miñas palabras poidan ser necesarias para presentar diante desta audiencia de todos vostedes un a un ou unha a unha a don Ramón Villares, catedrático de Historia Contemporánea, hoxe emérito da Universidade de Santiago de Compostela. Declaro con orgullo, ademais, que entre as moitas funcións de importancia cumpriu coa de ser presidente do Consello da Cultura Galega durante 12 anos, entre os anos 2006 e 2018, e ali deixou fonda pegada en varias liñas de traballo, tamén de forma material no Arquivo da Emigración Galega, e entre elas, en concreto, as derivadas do seu interese pola memoria e documentación do Consello de Galiza. Sempre activo e multiplicado en diversas frontes, con un rigor metodolóxico encomiable e enfoques propios, el foi iluminando os diferentes períodos da nosa historia común, cunha especial atención nas últimas décadas por aqueles asuntos que teñen que ver coa configuración da identidade galega contemporánea, polas conexións coa nación portuguesa e no contexto ibérico de maneira xeral, e coa comunión entre Galicia e a Galicia da Alemá, sexa por emigración, sexa por exilio. O tema que nos ocupa hoxe foi obxecto da súa atención non só no simposio e libro que aquí presento, senón tamén noutras ocasións. Creo que non é exageración dicir, afirmar con rotundidade, máis ben, que ele é recoñecido como o gran historiador da Galicia contemporánea e que brilla nun contexto actual en que, por fortuna para todos, contamos con excelentes historiadoras e historiadores, en gran parte xurdidos da escola galega que el alentou e da que segue formando parte. Sabe o ben este Parlamento, que apelou con frecuencia a súa autoridade científica e a firmeza do seu compromiso coa causa de Galicia en múltiples actividades, conferencias, edición, coordinación, limiares, capítulos, entre as que saliento as que están relacionadas cos estatutos autonómicos e os respectivos contextos históricos e as referidas á evolución e consolidación da autonomía, así como o comisariado da exposición lembrada hai un momento polo presidente, o poder da palabra con que este Parlamento celebrou os seus primeiros 40 anos. É para min unha honra, aseguro-llo, poder dicir que lle cedo a palabra a Ramón Villares. Señor Presidente do Parlamento, autoridades e representacións, miñas donas e meus señores, debo dicir en primeiro lugar que naturalmente me sinto moi agradecido por este convite. Non é a primeira vez que teño esta honra, pero esta é tan simbólica que debo remarcalo, non só por participar nun acto que ten que ver con Castelao, co Consello de Galiza e con súa evolución no exilio, senón tamén porque esta institución, de algún modo, é tamén a fideicomisaria a nivel de arquivos ou documental, do pouco dos rastros que teñen, que non son moitos, pero son moi valiosos, que labraron os membros do Consello de Galiza e que aquí foron traídos pola familia de Daniel Calzado, como xa se dixo, por parte do presidente. E que direi da presentación tan agarimosa e tan coidada da miña amiga e colega no Consello da Cultura Galega tantos anos, Rosario Álvarez Blanco. Ela sabe tamén que esta institución estatutaria, xa acaba de reconocerlo tamén directamente, está moi vencellada á Galicia americana. A Galicia americana
do exilio e a Galicia americana da emigración, e, por tanto, todo se confirma ou se configura como un convite que non podían de ningún modo rexeitar, e que me sinto moi honrado por estar aquí. E agora direi unhas palabras moi sintéticas sobre a fundación e a evolución e o sentido que tivo o Consello de Galiza baixo Castelao, sobre todo, pero tamén o Consello de Galiza posterior a Castelao, que seguiu existindo, e tivo unha importancia que, logo, en poucas palabras, subliñarei. Como xa se dixo, a fundación do Consello tivo lugar nun día como hoxe, pero hai 80 anos. O lugar oficial foi Montevideo, o lugar real foi Bos Aires, pero non importa, porque ambas cidades eran daquela, como diría Castelao en frase feliz, a capital da Galiza libre e ideal. A principal novidade desta fundación e desta institución foi dar expresión ás aspiracións políticas de Galicia, desenvolvendo as previsións do Estatuto de Autonomía de 1936, que ficara truncado, como xa se dixo tamén, pola Guerra Civil. Por esta razón, a súa legitimidade derivaba do plebiscito do 36, de cuxa vontade política o futuro Consello sería unha institución fideicomisaria. E insisto nesta definición de fideicomisaria, porque foi a fórmula legal con que Lois Tobío orientou a Castelao para darlle sentido de continuidade ao que fora a proxecto autonomista antes da Guerra Civil e que debía continuar no exilio. Para Castelao, o Consello de Lois Tobío foi excepcional. El mesmo dice nunha carta de resposta que todas as pautas e instruccións que me deche foron ouro para min. Esta idea do fideicomisariado marcou tanto a vida do propio Consello que foi repetida constantemente nos textos, nos informes do Consello de Galiza antes e despois do pasamento de Castelao. A aparición do Consello representa neste sentido, cando o libro Río sempre en Galiza, un punto culminante na trayectoria política de Castelao, quizá o seu cénit en toda a súa evolución biográfica. No libro construí un relato político e doutrinal da identidade galega, e coa institución, sen ser definida expresamente como nacional, creou un xermolo de goberno galego equiparable aos gobernos vasco e catalán que había no exilio. Non foi por acaso que ambos proxectos saísen a lume nese anos mirábiles de 1944, que afortalaron a condición de guieiro político de Castelao. Estaba a deixar de ser o xeneral artista que acompañara as Irmandades da Fala, a revista Nós e o Seminario de Estudos Galegos para ser outra cousa. E esta cousa foi sendo creada progresivamente coa experiencia da Segunda República, da Guerra Civil, que fixeron de Castelao o líder político indiscutido do galeguismo, primeiro porque tivo a sorte de ter ficado na zona republicana en xullo de 1936, cando estaba acompañando a entrega do texto estatutario ás Cortes da República en xullo do 36, e logo porque foi a cabeza do exilio galeguista desde que en 1938 sae de España, primeira a URSS, pero sobre todo cara a América, en primeira instancia aos Estados Unidos, e logo con unha estadía tamén moi importante na illa de Cuba, onde conectou moito coa colectividade emigrante e de algúns exiliados que estaban en Cuba xa. Pero a súa idea persoal era asentarse na Argentina, onde finalmente arriba en 1940, grazas ao soporte de vellos emigrados que, como Rodolfo Prada e outros, pero nomeadamente Rodolfo Prada, lle procuran acobillo humano e soporte material na cidade porteña. Despois de Risco, de Paz Andrade, de Bóveda, Prada foi, sen dúbida, o último gran conselleiro e organizador da actividade política de Castelao que é desenvolta durante os 10 anos nos que el mora en Bos Aires ou en París e que está, naturalmente, no exilio. Na condición de dirixente político, Castelao xa fora reclamado desde a capital argentina por Prada e outros para ocupar, cito literalmente, a xefatura do Partido Galeguista antramentres non poida funcionar democráticamente con sede en Galiza.
Instalarse na Argentina parecía estar predestinado para Castelao. El fora un antigo residente na Pampa, cando a súa familia, a finais do século XIX. Pero en 1940 chegaba doutro modo. Chegaba como un líder político convertido no que algún cronista parlamentario, como Venceslao Fernández Flórez, denominou un Gandhi galego. Pode ser unha boa definición para encabezar a propia conmemoración do Castelao, de Castelao nestes tempos e futuros. A partir daquel momento, por tanto, Castelao foi algo máis que un líder político do galeguismo porteño. Foi o referente da imensa colectividade de emigrados, que é unha xuntura de emigrantes e de exiliados, que se estimaban en máis de 300.000 que vivían na cidade de Porteña, que eran capaces de soportar toda esta actividade de Castelao e de outros exiliados, que acolleron a idea de promover unha liturxia patriótica constante nos xornais, nas festas da colectividade dedicadas a Galicia Mártir, no tecido de alianzas con outras comunidades étnicas que estaban na Argentina e que pertenecían, sobre todo, á comunidade vasca e catalán. En este contexto foi no que naceu e frutificou o Consello de Galiza, fundado ou fundamentado nun liderado persoal evidente, no forte apoio comunitario que non era de exiliados, sino que era de antigos emigrantes que se transforman en emigrados. Este é un matiz que introduciu Eduardo Blanco Amor nalgúns dos seus artigos na revista da Federación de Sociedades Galegas e que me parece moi interesante, e finalmente foi fundado en alianza cos propios membros da Galeuzca, da Galicia, Euskadi e Cataluña, que se constituíra en 1923 en Barcelona, pero dun modo quasi episódico, que foi recuperada en 1933 no Pacto de Compostela, nas festas do Apóstolo de 1933, e que deu lugar a esta Galeuzca que logo coñecemos, e que finalmente, como xa direi, foi recuperada no exilio para darlle como arquitectura destas ideas e destes proxectos de Galicia, Euskadi e Cataluña. A creación dun comité ou dun consello formado por irmáns desterrados en diferentes países que representase a tradición autonomista galega figura moitos textos de Castelao, incluso antes de chegar a Argentina. Por outra parte, o exemplo dos nacionalismos vasco e catalán era un modelo a seguir, pois en 1940, tras a invasión de Francia polas tropas nazis, promoveron en Londres a creación de seños organismos chamados Consellos Nacionais, Consello Nacional de Euskadi, Consello Nacional de Cataluña, que estaban previstos para garantir a continuidade da obra dos gobernos autonómicos presididos naquela altura por Luís Companys e por Xosé Antonio Aguirre, e que por razóns ben diversas, como se sabe, xa non podían exercer tal cometido. Un estaba detido pola Gestapo, e logo foi fusilado en Montjuic, e o outro estaba oculto no ventre da balea, que era a cidade de Berlín, en que pouco se sabía onde que ele estaba. En palabras do dirixente nacionalista vasco, ou navarro, Manuel de Irujo, crear aquel Consello Nacional Vasco era unha forma de preservar a personalidade política vasca e de recuperar a alianza de Galeuzca na que alén de Cataluña, di literalmente Irujo, intentamos que Galicia nos imite, ou que nos siga. Pero os exiliados vascos e cataláns con capacidade de acción política estaban na capital británica e mesmo contaban con algún apoio, non direi do goberno, pero sí de instancias políticas importantes radicadas en Londres. Tiveron que pasar meses para que aquela alianza galeuzca fose recuperada en América, que fose de novo creada, como lle conta eufórico xa o Castelao en 1941 os irmáns galeguistas do interior. Unha peza clave era, pois, institucionalizar o galeguismo de modo semellante ao que estaban a facer vascos e cataláns. Pero a xestación do que sería finalmente o Consello de Galiza non avanzou realmente ata fins do 43, principios do 44, cando José Antonio Aguirre, xa fuxido de Berlín e instalado nos Estados Unidos,
exerce de líder político de Galeuzca e comeza a cartearse con Castelao, a quen, según lle conta a outros corresponsais, anima mucho para que dé pasos na dirección de equipararse con vascos e cataláns, porque o problema principal era xustamente ese. Era dotar a Galicia dunha entidade que fose expresión das súas ansias nacionais. Aguirre decía, el sentir gallego, que é algo máis difuso do que ansias nacionais, pero ten o seu sentido, e que ao tempo se pudese equiparar cos outros integrantes de Galeuzca para formar, como diría Castelao, moi contento, moi fachendoso, un pacto non de partidos, senón de gobernos. Un pacto de partidos, non de partidos, senón de gobernos. Era o modo de artellar unha fronte política para a España que se imaginaba despois da inminente caída de Franco, no 44-45, distinta á que imaginaba a da maioría do exilio republicano concentrado en grande medida en México e tamén en Francia, pero sobre todo en México. Que pensaban os do exilio republicano en volver ao legalismo da Constitución de 1931. Pola contra, os dirixentes galeuzcanos, é dicir, da Alianza Galeuzca, advogaban por revisar as limitacións autonomistas, que eran bastante severas, daquela Constitución. E así é como xurde durante o ano 44 o futuro Consello de Galiza, que comeza a coller forma, primeiro, a través dun documento que foi nos coñecido, porque é conservado no legado epistolar de Ramón Piñeiro, no que se alude a unha xunta da Galiza ou tamén un órgano representativo que a falla dun auténtico goberno da Galiza, porque o estatuto non chegou a ser promulgado, diste documento, se homologase con vascos e cataláns. E con a ocasión da homenaxe multitudinaria, e digo multitudinaria porque foron máis de 1000 personas as que participaron, con motivo daquela homenaxe a Castelao pola publicación do Sempre en Galiza en xullo do 44 en Bos Aires, tamén le vedou a idea de constituir expresamente un goberno no exilio. Un goberno no exilio. Isto é lembrado por unha figura moi próxima, moi importante nun círculo máis próximo a Castelao, que foi Xosé Benito Abraira. Por tanto, a institución estaba a punto de entrar no forno. E a súa fundación oficial, como xa se dixo, tivo lugar no ano 44, finais do ano 44, o seu promotor foi que tamén, como se sabe, Castelao, e os membros escollidos para o acompañaren foron 3 deputados galegos que moraban en Sudamérica, 2 en Bos Aires, un agrarista e galeguista, Antón Alonso Ríos, outro republicano de esquerda republicana, pero sensible ao autonomismo galego, que era Elpidio Villaverde, e un en Santiago de Chile, que estaba ali todavía exiliado, antes de chegar a Bos Aires, que era o galeguista Ramón Suárez Picallo. Aquel acto foi o punto de chegada dun longo proceso que comezara na Asamblea das Irmandades da Fala, celebrada en Lugo, en novembro de 1918, mas tamén o principio dunha nova andaina da defensa da autonomía de Galicia nos medios políticos do exilio republicano, que invocaría o amparo da Constitución do 78, e logo direi algo sobre isto, na aprobación dun novo Estatuto de Autonomía que é o que na actualidade rexe o marco central do poder galego. Vou dedicar unhas palabras a reparar na ata de Constitución do Consello de Galiza, porque aí está un programa político moi ben expresado que tamén é adecuado á estrategia de Galeuzca. En primeiro termo, a institución é definida como, e cito, un corpo de dirección política para agardar, manter e defender a derradeira vontade de Galiza que arrinca legalmente do Estatuto plebiscitado en 1936, que, polo que se ve, estaban pensando xa na idea do fideicomisariado, que debe ser gardado polos fundadores, pero asistidos por un extenso núcleo de emigrados galegos, emigrados, non emigrantes, pero hai unha certa confusión nesto, que residen, e dice literalmente, na metrópole ideal dunha Galiza libre, isto é, Bos Aires, pero tamén noutros lugares de América e de Europa, onde, por certo, se acabaría abrindo ou nominando a algunha persoa concreta como delegados do Consello de Galiza en México, en París, en Montevideo e así sucesivamente. En segundo lugar, di esta acta fundacional, adota unha posición autodeterminista segundo os criterios da época,
pero descartando de antemán o separatismo, cito literalmente, e abogando por unha unión pasionada de todos os povos diferentes de España, ou mellor dito da península. Simplificaba Portugal como un desexo que podría estar, ou que podía estar aberto este pacto. O que supón a defensa cito tamén literalmente, a defensa dun Estado plurinacional republicano en cuxa composición se acepta o principio de que os povos sexan os verdadeiros suxeitos do dereito político para garantir que a vontade política dos galegos, unha infinita maioría de votos no corpo político de toda España, non se vexa indefectiblemente vencida polo peso numérico dos votos non galegos. Era a expresión que tamén era común, por exemplo, nos textos e nas cartas que se intercambiaban dirixentes políticos catalanistas ou nacionalistas cataláns e, sobre todo, dos vascos. E, en terceiro lugar, acórdase conferir a presidencia do Consello de Galiza a Castelao, quen fica autorizado dende este intre para levar as negociacións de alianza cos presidentes de Euskadi e Cataluña a fin de que Galiza entre con propia personalidade e triple forza nunha concordia xeral española capaz de derrubar o réxime franquista e restablecer a liberdade en España. Era un programa para Galicia, pero tamén para España inteira. A aparición do Consello de Galiza marca, pois, un fito esencial na historia política da Galicia contemporánea, male as limitacións nas que viviu, de unha certa excentricidade xeográfica, de evidentes escasos recursos materiais, de pouca experiencia de goberno, non fora constituído nos tempos da Segunda República, e de baixa representatividade política dos seus integrantes, porque a gran parte dos diputados galegos que estaban no exilio, e moitos deles galeguistas, máis menos como os que formaban parte do Consello, non foron integrados por non estaren vivindo naquela altura en Buenos Aires. Non estuvo privado de críticas ou centro de críticas Castelao por isto, pero non é cousa no día de hoxe de mencionar tal extremo. A executoria política do Consello tivo dúas fases ben distintas. A primeira corresponde á presidencia de Castelao, que a mantén ata o día do seu pasamento. Durante aqueles anos, o logro político máis relevante foi, sin dúda, o nomeamento de Castelao como ministro do goberno republicano no exilio, con sede en París, onde o Rianxeiro viveu case un ano entre 1946 e 1947. Das moitas dúcias, ou diría casi centos, de ministros galegos que ten habido nos gobernos de España, da época liberal e posterior, foi o único que accedeu ao cargo na súa condición de, e cito a súa autodefinición no Centro Republicano de Buenos Aires cando se inscribeu nel, galleguista de sempre. Foi o único de todos os exiliados que ali están marcados que se define como tal, galleguista de sempre. A presencia no goberno para Castelao foi unha experiencia relativamente exitosa no sentido que logrou estar e foi o modo de marcar verdadeiramente a equiparación con un ministro catalán e un ministro vasco que actuaba nese goberno como ministro sin carteira, pero que tiñan esa relevancia de representar os seus povos, pero tamén foi unha experiencia amarga porque coincideu a súa presencia coa primeira gran crise, unha crise casi estrutural daquel goberno, o goberno Giral, no que Castelao ficou moi illado na defensa do réxime republicano perante a posibilidade de que os gobernos occidentais, xa estamos a principios do ano 47, acabasen por apostar por unha monarquía moderada para España no canto dunha república apoiada, dicíase nun informe da inteligencia americana, que obviamente Castelao non coñecía, sometido a influencias extremistas. Evidentemente, os ares da Guerra Fría xa se comenzaban a sentir naquela altura, xaneiro do 47, ainda non se estaba, a Guerra Fría ainda non eclodir ou non explotara. Despois do seu retorno a Buenos Aires, triste e enfermo, Castelao tivo a ledicia de todas formas de abrazar e despedir o seu amigo Ramón Otero Pedraio, que estaba concluindo a súa viaxe polos vieiros da saudade, como de Trasalba contara a súa experiencia nas primeiras xornadas patrióticas do Centro Galego Porteño. Naquela despedida tamén puido reiniciar con el o labor de construción dun relato nacional de Galicia coa encomenda da historia de Galiza, subsidiada e amparada por Manuel Puente,
que acabaría por ser publicada en Montevideo baixo o cuidado de Lois Tobío en 1962. Como ven, mostrando de novo a interacción entre emigrados, exiliados e residentes no interior. O pasamento de Castelao deixou orfo o Consello de Galiza. A súa vinculación á institución era tan forte que os seus membros, en que concretamente a proposta del Pidio Villaverde, acordaron que ninguén ocupase a presidencia, designando o seu secretario daquela, Alonso Ríos, para representar a institución. Esta decisión revelaba que Castelao tiña xa daquela un enorme peso simbólico, era xa un mito, pero non, porque isto mostra tamén que non tiña doada sucesión política. E foi así que se volveu realmente, tanto na América como máis tarde sería na propia Galicia, un referente e un mito. O Consello de Galicia tivo unha segunda fase. Desde finais dos 50, que sendo menos coñecida, foi capaz de manter o lugar de Galicia no panorama político do exilio cada vez máis asentado en Europa. Foi daquela cando unha nova xeración de dirixentes se incorpora á institución. Daniel Calzado, xa que mencionado, Bieito Cupeiro, que tamén trouxo parte da memoria do Consello de Galiza e a depositou no Instituto Galego de Información, IGI, daquela dirixido por Isaac Díaz Pardo, de Valentín Fernández, que direi que ten algo que ver con esta casa, porque era primo curmán do primeiro presidente da autonomía galega, don Xerardo Fernández Albor. En fin, con todos eles, co amparo inicial de Suárez Picallo, emprenderon a tarefa de conectar coa política da oposición antifranquista en Europa e moi limitadamente cos galeguistas do interior. A tal efecto, tomaron unha decisión arriscada, pero interesante, que foi nomear ao vello republicano coruñés, inicialmente pouco autonomista, como representante en Europa do Consello de Galiza. E, finalmente, cando el morreu, revalidaron este nomeamento no seu fillo Javier Albajar, que actuaban como delegados en París da Irmandade Galega, é dicir, unha especie de partido político galeguista que había na Argentina e do Consello de Galiza. A súa xestión foi evidentemente limitada, pero tivo a capacidade, sobre todo, de manter ergueito o pabellón político de Galicia e reforzar a vinculación co proxecto da construción de Europa. Xa estaba noutro contexto totalmente distinto. Eles traballaban en París, estaban en contacto co movimento europeo e isto se nota nesta dirección. Como diría o propio Albajar, Javier, despois de asistir nos primeiros anos 70 a unha reunión do movimento europeo celebrada en Londres, e cito as súas palabras, «Nadie hablaría de nosotros si no estuviéramos presentes. Y en la Europa que se está forjando nos ignorarían completamente si nuestra presencia no nos recordara que, al igual que vascos y catalanes, nosotros somos un pueblo oprimido que aspira a liberarse y formar parte de la comunidad europea de pueblos libres». Aí está todo. O que hoxe estamos a conmemorar é, pois, un feito relevante pola figura de Castelao, pola trascendencia da institución, porque el presideu e alentou, pero que tamén acabou continuando, como acabo de decir, e que marcou de forma moi indeleble, de forma moi fonda, a historia política da Galicia contemporánea. O logrado foi, sen dúbida, superior aos recursos e materiais dos que eles dispoñían, porque os guiaba unha idea firme de devolver á terra o legado cultural e político construído ata 1936 e preservado con grande agarimo, grande cariño e grande paixón no exilio. Aquel legado foi ao seu xeito recoñecido a iniciativa dun diputado galego na Constitución Española de 1978, na súa disposición transitoria segunda, na que se dispón que los territorios que en el pasado hubiesen plebiscitado afirmativamente proxectos de autonomía, isto é, os 3 membros de Galeuzca, podrían adoptar unha vía rápida para o acceso á preautonomía. En fin, concluyo afirmando que daquelas persoas e dos seus feitos non podemos sentirnos senón os seus herdeiros. E utilizo de novo unha palabra que empregou Rodolfo Prada para no 1976 chamar a todos os galeguistas do interior a unirse cos do exterior e facer algo na perspectiva que podría ter feito o guieiro Castelao. Nós somos solo non tanto herdeiros como beneficiarios, e así nos podemos considerar. E tamén recoñecer que nunca tan boa herdanza foi adquirida
con menos capital. Moito obrigado e moitas grazas por súa atención. Andado ei comigo, cabe meu amigo, e irei, madre a Vigo, comigo ei mandado, cabe meu amado, e irei, madre a Vigo. Cabe meu amigo, e benção e vivo, e irei, madre a Vigo, cabe meu amado, e benção e sano, e irei, madre a Vigo, cabe sangue vivo, e del rey amigo, e irei, madre a Vigo, cabe vivo e sano, e del rey amado, e irei, madre a Vigo, e irei, madre a Vigo, e irei, madre a Vigo.
súmome, como non, as salutacións que me precederon e agradezo a presencia de todos vós para facerlle esta homenaxe a Castelao, a quen tanto lle debemos. Castelao é o home escollido polo pobo galego para ser o seu símbolo. O pobo galego escolleu a Castelao como símbolo. O Parlamento de Galicia trouxo hai 40 anos os restos de Castelao para enterrar no Panteón de Galegos Ilustres, de galegas e de galegos ilustres, como se chama agora. Outro símbolo acordado por unanimidade polo Parlamento galego. Un millento de veces é citado o nome de Castelao neste Parlamento e seguirá sendo citado. Aquí está, como se dixo, as actas e algunha documentación dende o ano 94. Aquí fíxose a edición crítica do Sempre en Galiza, que tamén cumpre 60 anos. Aquí hai unha sala dedicada a Castelao que se vai enriquecer próximamente cunha obra de 6 dibuxos del inéditos. Castelao seguirá sempre a estar neste Parlamento. Esta é unha mostra máis da xenerosidade do Parlamento a ese recoñecemento, a esa grande figura. Por iso nós queremos agradecer que sexa o Parlamento a máxima autoridade que fai este recoñecemento plural e aberto. Aberto a xente parlamentaria e a xente extraparlamentaria. Que lle des o mesmo tempo, que van ser 8 minutos, a todos os portavoces e mesmo a xente que non é de fora. Eu creo que é unha grandeza do Parlamento de Galicia que temos que recoñecer e que a Fundación Castelao valora. Moitas grazas, señor presidente. Sin embargo, creo que hai que sumar a esta iniciativa tamén outra que se vai a sumar o ano que ven, porque o Parlamento vai a declarar, polo que poñía a prensa, o ano que ven como ano de Castelao. Ese ano de Castelao que vai ser aprobado polo Parlamento. Quero agradecer tamén a todos os portavoces que me acompañan por a súa intervención a seguir despois do que eu fale. Castelao, en 1939, cando era acompañado por Soto, por América, loitando por conseguir fondos para axudar a esa república desafiuzada, tuvo que despedirse del. E para despedirse, porque ele xa se encaminhaba cara ao exilio en México e Castelao ainda non tiña onde poder exiliarse, regaloulle uns dibuxiños. Entre os 2 dibuxiños que el tiña, había un que se perdeu, onde lle fixo un dibuxo do lugar que ocuparía o presidente da República Galega. E comenta Soto nas súas memorias. Naquel dibuxiño víanse 2 soldados facendo a vixiancia do palacio do presidente da República. Pero en vez de ter fusís, tiña 2 paraugas. Esa todo un símbolo por parte de Castelao. Quero dicir tamén que se hai unha persoa que definiu tamén ao valor estratégico, aparte do que nos dixo o profesor Ramón Villares, foi o presidente do Comité do Estatuto de Galicia, que era Viviano Fernández e Osorio Tafal, que se encargou de leválo adiante. El, nunha carta que lle manda Valentín Paz Andrade, comenta: como hombre, creo que pertenece a la vieja estirpe dos bons e generosos. Ha ofrendado su vida en aras de una causa justa y sirvió a Galiza como pocos lo han hecho. Su nombre debería ser inscrito con letras de oro en el Salón de Sesiones del Parlamento gallego. Por mi parte puedo decir que si no hubiera existido Castelao, hombre de carne y hueso y de espíritu, habría necesidad de inventarlo. Moitas gracias. Ahora tedes 8 minutos, no que serei moi estricto e agradecerei que vaiades intervindo. Sigo a orden parlamentaria, que di que, segundo a tradición parlamentaria,
A orde das intervencións será de menor a maior representatividade das forzas políticas. Rógolles, ademais, que se acinxan ao tempo indicado de 8 minutos. Ten a palabra, en primeiro lugar, don Xesús Manuel Suárez de García, presidente do Partido Galeguista. 8 minutos. Gracias. Moitas gracias, señor moderador. Eu agradezo a todos a presenza de autoridades e persoeiros. Para min todos vostedes son persoeiros e merecen o mesmo respeto. Pero, se me permiten, a nivel afectivo, eu quería ter un especial agradecemento ao noso amigo Iñaki Anasagasti. Decía antes o profesor Millares que Aguirre foi o que empuxou a Castelao para que constituíse o Consello de Galicia, e esa tradición a continúa desde entón, o PNV apoiando as iniciativas galeguistas do que somos testemunhas. O Consello de Galicia constituíuse no exterior e debemos moito a Argentina e Uruguai. Quero agradecer especialmente aos cónsules de Argentina, Uruguai e Cuba que están aquí hoxe presentes. Pero moi sinaladamente quero recoñecer a Galicia do exterior e as súas institucións que acompañaron ombreiro con ombreiro ao Partido Galeguista nesta angueira desde hai 2 anos que levamos feito para conseguir a realización deste acto. Non teño tempo de nomear polo miúdo estas institucións, pero están no escrito que no seu día remitimos á presidencia do Parlamento. Esas institucións hoxe non poden estar aquí. E esa é a razón pola que o noso Francisco López Franco Chesky está hoxe en Bos Aires para celebrar este aniversario do Consello de Galicia con eles. E recoñezo, finalmente, a receptividade e o compromiso inquebrantable do presidente señor Santalices para levar adiante este acto. Na xornada de memoria que celebrou o Partido Galeguista no 22, o 30 de xaneiro, memoria do nacemento de Castelao, o anterior presidente, o señor Núñez Feijóo, dixo: eu non sería presidente de Galicia se non fose por Castelao. E foi un recoñecemento natural. E igualmente natural que todos vostedes, persoeiros e representantes políticos de Galicia, recoñecen o mesmo porque sen Castelao non habería xunta nin parlamento. Por iso, non teño dúbida de que se o señor Feijóo seguise hoxe como presidente de Galicia, hoxe estaría aquí en coherencia co seu rol institucional. O Consello de Galicia mantivo no exilio, con moi poucos recursos, o camiño para traducir políticamente a nosa identidade como pobo. E ese é un reto que temos nós para continuar. A traducción da nosa identidade como pobo. Unha identidade que é unha riqueza de todos os galegos sen distinción, como resaltaba naquela mesma celebración o presidente do Parlamento. E a esa transversalidade quero apelar. Pensamos diferente. Temos modelos de país diferentes, pero temos unha responsabilidade compartida co pobo galego que non podemos delegar en ninguén. E logo, sendo diferentes como somos, non temos algún anaco común que percorrer? Tentémolo. Eu fagolles algunhas propostas que nos axudarán a desenrolar ese reto que nos deixou o legado do Consello de Galicia. Primeiro, empecemos por Castelao. Se estamos aquí é porque todos recoñecemos que é a sólida referencia do noso autogoberno, pero non é unha momia que queramos beatificar. Beatificalo sería enterralo por segunda vez. Castelao está vivo. A súa mensaxe segue viva. A Castelao non hai que subilo aos altares, hai que ler e escoitar a súa mensaxe política, porque ela deu lugar ás institucións nas que vostedes traballan cada día. Hai homes de Castelao que soñan con triunfar despois de mortos convertíndose en estatuas. Non se decatan de que o verdadeiro heroísmo consiste en trocar os ancellos en realidades, as ideas en feitos. Non precisamos estatuas. Precisamos realidades políticas. E esas realidades hai que construílas con convicción e con orgullo de país. Castelao é certeiro. Galiza só merecerá respeito cando abandonemos a nosa mansedume. Traio aquí as miñas palabras no mesmo acto de 2022.
O recoñecemento político da nosa identidade como pobo diferenciado non é unha xenerosa concesión do Estado español. É a plasmación da nosa identidade nacional. Non somos nación porque o recoñeza a Constitución española. A Constitución española recoñece a Galicia porque somos nación. Temos unha identidade que non é subsidiaria de ningunha outra. E iso debe traducirse na forma en que facemos política, poñendo a Galicia en todo por diante e ocupando o espazo que nos corresponde na península, na Unión Europea e no mundo. E facendo sen fachendosidade, pero sen complexo de ningún tipo. A min, para estar no mundo, chégame con ser galego. E para poder dicir isto, susténtome no labor que tantos galegos fixeron polo mundo adiante, levando a nosa personalidade colectiva, o noso xenio, a nosa identidade a todas as partes do mundo. E é por eso que o Consello de Galicia foi unha luz no exilio para manter a nosa identidade en todas as partes do mundo. E é por eso que a Galicia do exterior non é un colectivo expatriado, forma parte da esencia e a existencia de Galicia. Esa Galicia acolleu ao mellor do país e mantivo acesa por anos a nosa representación política democrática co Consello de Galicia nos tempos da dictadura. E esta é a razón pola que hoxe temos a Xunta. Na longa noite de pedra de Celso Emilio, a Galicia de Lenmar mantivo acesa esa estreliña que brila ao lonxe de Cabanillas. Galicia queda coutada, amputada, se só consideramos que vai de Padornelo a Fisterra. E isto temos que traducilo políticamente e poñer en práctica o concepto da pangaleguidade que deseñou o noso anterior presidente do partido, Xavier González, recentemente fallecido. A Galicia do exterior non debe limitarse a ser o caladeiro de votos nas eleccións. Ten que ser protagonista na vida política en pé de igualdade co resto do país. E, por tanto, nós propoñemos que deseñemos instrumentos para levar isto á realidade política. E podemos seguir o exemplo de algúns países que teñen un cupo de representación da comunidade do exterior en institucións entre elas o Parlamento. Pois foi moi rápido. Pois acabamos xa. Eu creo que todos se van a pasar. Miren, preocúpame, sou médico, na consulta vexo que o galego vai diminuindo. Dicíame unha vez unha paciente, doctor, fíxense, como usted sendo tan buen médico habla gallego? Tremendo. Esa é a realidade que está aí. E temos algo que facer. Isto non é unha cuestión de ideoloxías, é unha cuestión de emerxencia nacional. Antón Vilar Ponde deu no cravo cando dixo a nosa lingua é o camiño de ouro da nosa redención e do noso progreso. Sen a lingua morreremos como pobo e nada significaremos sen xamais na cultura universal. Por eso nós, como galeguistas, apoiamos a convocatoria do Pacto pola Lingua. Con este mesmo criterio de transversalidade, de traballar por algo no que nos vai a vida, non a túa nin a miña, sino a da nosa próxima xeración. Pregúntolles a vostedes, señores diputados, para cando retomaremos a reforma do Estatuto? Para cando? E remato. Próximo ano cúmplense 75 anos do pasamento de Castelao e o Partido Galeguista vai no celebrar como o ano de Castelao e invitamos a todos a que fagan o mesmo. Non nos subiremos aos altares, non nos beatificaremos, devolverémolo ao rente do chan para iluminar a reconstrucción e o progreso do noso país. Agardo que para entón poidamos facer un acto de celebración á altura que merece Castelao no hemiciclo deste Parlamento para convocar a todo o pobo galego e relanzar con a fouteza e co impulso vital do Consello de Galicia que nos permita facermos xuntos país. Moitas grazas. Moitas gracias, Xesús Manuel Suárez García. A continuación é a rolda de Armando Ojea Bouzo, deputado do Grupo Parlamentario Mixto.
8 minutos. Gracias. Primeiro, saludar as autoridades presentes, aos meus compañeros que me acompañan na mesa e ao público en xeral e a que nos pode estar seguindo por streaming. Vou empezar por unha cousa que dixo que me antecedeu unha palabra a quen teño o gusto de coñecer fai anos, que Castelao concibiu o Consello de Galicia por encima dos partidos. Reuniu diputados, eso sí, galegos, pero non tuvo en conta os partidos. Antes o profesor Villares recordou queñes eran e de que partidos proviñan, pero a cuestión era que foran diputados galegos e que tuveran a intención de manteñer viva o espírito do estatuto. Como xa se falou, o estatuto, despois de pasar dous trámites importantes, asesorado tamén por galeguistas xuristas, viaxa a Madrid para levar o texto ser refrendado polas Cortes e, como xa se dixo, pois ali o sorprende o golpe de Estado e queda nas líneas republicanas, sobrevive pois axudando a República cas súas dotes de dibuixante, dibuixando, é sabido que dibuixou carteles pois propagandísticos para a República e despois, pois como xa sabemos, coa súa muller Virxinia, que por certo casounos un cura ourensán, viaxa, pois, fai un certo periplo e acaba, como sabemos, en Buenos Aires, en Montevideo, pero sempre levando consigo a idea de manteñer vivo o estatuto, o sea, todo aquel traballo, il pensaba que non podía quedar en auga de fregar, e sempre pois se tuvo a ilusión de que aquel traballo que só que quedara pois mutilado pois por ese último trámite de ser ratificado polas Cortes non podía quedar en baleiro. Efectivamente, outros moitos galeguistas que tamén se viran obligados a emigrar con maior ou menor fortuna. Falouse antes de Antón Alonso Ríos, cuyo periplo que él mesmo contou nun libro, o señor Afranio, non? Xa saben que Antón Alonso Ríos pois disfrazouse de mendigo, anduvo polas montañas de Forcarei e de Boborás facendo traballos de campo, inventándose unha biografía para poder sobrevivir e finalmente fuxir a través de Portugal. Villaverde, Picallo, todos os demais que recoñeceron en Castelao a figura fundamental, como xa se dixo, hasta tal punto de que cando falleceu ningún se viu coas forzas ou coa representatividade suficiente como para, digamos, sustituílo, non? É curioso que efectivamente foi axudado económicamente por moitos empresarios, algúns con fortes sumas de diñeiro. Todos vostedes sabrán, por exemplo, un famoso xoieiro de orixen galego que o apoiou moito, Rodolfo Prada, que se nomeou tamén aquí. Antes me dicía o conselleiro que era ourensán. Bueno, é que os peores están aí un pouco na línea. É curioso que esas persoas que eran, digamos, económicamente con boa posición na Argentina, pois apostaran por axudar económicamente a Castelao, moitas veces de xeito oculto, para non ferilo na súa dignidade, non? Pero todos eles recoñeceron pois a súa importancia e a súa representatividade deso que eu creo que foi Villares, nalgún libro que chamou Protoxunta, non? Villares ten un bonito libro, antes que se falaba de Galicia, a Galicia de aquí, a da colá, Galicia, unha nación entre dous mundos. Creo recordar que ese é un dos títulos dun delicioso libro do señor Villares que falou antes aquí, é que, bueno, abunda nese carácter de protoxunta ou como que foi no seu día o Consello de Galicia. Eu antes estaba pensando que o asno de diante, eu e todos vostedes hoxe estamos facendo historia e estamos nun momento cronolóxico fundamental, non? Desde o alto desta tribuna, 80 años nos contemplan, como lle dixo parafraseando a Napoleón naquela campaña, e estamos cerrando un cordón umbilical que nos une desde o momento en que se creou, fai hoxe 80 anos, ese Consello de Galicia, e aquí estamos, digamos, formando parte da historia, formando parte desa mesma historia, e eu particularmente séntome privilexiado de, como consecuencia das realidades da vida, estar aquí
formando parte desa historia xunto con todos vostedes. Antes decía que esa foto que nos fixemos aquí ao empezar o acto algún día figurará, pois non sei, ao mellor nesta sala ou ao mellor noutra, pero que estará tamén, digamos, estarán falando de nós tamén, estarán falando de nós dentro de 80 anos e dicindo quen estuvo aquí, quen falou, e a min particularmente fascíname estar formando parte da historia deste xeito e recoñecer efectivamente poder recoñecer, poderlle darlle, digamos, unha carta de natureza a partir desde esta institución, desde o Parlamento de Galicia, poderlle darlle, se é que lle facía falta, que non lle faría falta seguramente, pero poderlle ratificar a carta de naturaleza de xeito institucional a ese Consello de Galicia desde o Parlamento neste momento, non? Bueno, todo o que se dixo aquí eu pouco pode aportar, porque todas as persoas que me precederon e que falarán saben seguramente moito máis que a min desto, pero efectivamente, bueno, despois tamén efectivamente recordouse que o Consello de Galicia mantuvo unha certa actividade despois, incluso hasta os anos da transición. Eu recordo unha instancia dos representantes xa tardíos dos anos 50, 60 do Consello de Galicia ao cardenal Quiroga Palacios para que fomentara as misas en galego. Efectivamente, as autoridades religiosas dos anos 60, de xeito tímido e de xeito moi calculado, pois seguiron ese consello que lles deu, ese Consello de Galicia segunda parte, por chamarlle de alguna maneira, para meter o galego nas misas, na liturxia, e que, a súa vez, tamén foi unha aportación para empezar a recuperar o galego. Eso tamén o fixo o Consello de Galicia, pero, bueno, non o dos pioneiros, sino o que se mantuvo aí, digamos, que a chama encendida do outro lado do charco. Efectivamente, temos moito que agradecer a Galicia do outro lado do océano, porque mantuvo, efectivamente, viva pois esa chama, non? Recordar tamén a maiores, pois, a parte de Castelao, xa rematou. A parte de Castelao, pois, recordar tamén o resto dos nomes. Falouse de Rodolfo Prada, tuve o honor de acompañar as cinzas cando as trouxeron de Buenos Aires ao sitio dos Peares onde agora están, e digamos que eu faríalles pensar que estamos formando parte todo da historia, un momento importante da nosa vida. Nada máis, gracias. Ten a palabra, en terceiro lugar, Silvia Longueira Castro, deputada do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia. Gracias. Boa tarde, presidente Emilio Pérez Tobriño, presidenta da Consello da Cultura, autoridades, amigas, amigos, compañeros de mesa. Eu non sei se pasaremos a historia, eu supoño que non, pero en calquera caso é unha honra que hoxe falemos aquí da historia e é unha honra formar parte do Grupo Parlamentario do PSDG, estar hoxe aquí en representación do mesmo para poder falar de todo o que moi sabiamente nos contou o profesor Villares, que sempre é bo o coñecemento, aínda que seña na casa da política. E hoxe comemoramos, como xa se dixo aquí moitas veces, este 80 aniversario da Constitución do Consello, aquel organismo que nos deixou un legado, eu creo que tan fermoso como incómodo. Fermoso porque naceu do amor incondicional dunhos homes á súa terra, e incómodo porque nos lembra a todos e a cada un de nós como a sociedade e como os políticos nunca podemos dar por sentado o noso autogoberno nin a nosa identidade. E permítame comenzar con unha certa honestidade, falar do Consello de Galicia, falar de historia, pero tamén de presente e futuro. E, como sempre, procuremos non caer no discurso cheo de flores, porque os que fundaron o Consello tampouco eran de poñer adornos innecesarios, máis ben eran de arremangar e traballar, mesmo contra vento e marea, como temos visto. Hai 80 anos, Galicia estaba muda, e cando decimos muda, nos referimos ao peor dos silencios, que é o da opresión. Unha dictadura que nos obrigoulles a agachar a cabeza e que afogaba calquera chispa de liberdade. Galicia, con estatuto de autonomía pendente de un fío, víase de súpeto atrapada nun presente evidentemente sen futuro. E cal foi a actitude daquel home? Cal foi a actitude de Castelao e os seus compañeiros de xeración? Pois abrazar un exilio, o que lles permitía non calar,
ao outro lado do océano, deron forma a este Consello de Galicia, un goberno simbólico pero potente. E a súa misión ser a voz de Galicia cando Galicia non podía falar por si mesma. Castelao asumiu a presidencia con un obxectivo claro, manter vivo un traballo intenso polo noso autogoberno. E hai unha idea indubidable sobre esta institución. Fundar o Consello foi un acto de teimosía, porque en pleno franquismo falar de Galicia era case un acto de fe. E Castelao, que tiña moita fe no povo, albiscou entón que, sen lugar a dúbidas, era máis efectivo traballar dende o exilio que renunciar a un soño dunha Galicia libre e dona de sí. Sen querer ser incómodos e fuxindo tamén da polémica para ver de perto a realidade, habería unha pregunta que quizás moito de nós, sobre todos aqueles que estamos de forma temporal na política, deberíamos facernos. E que diría Castelao de nós hoxe? Porque non era precisamente de facer a vista gorda. Castelao sería o primeiro en sospeitar dunha sociedade que quere verse instalada na autocompracencia. Por un lado, pode que sentise certo orgullo. Temos un Estatuto de Autonomía, un Parlamento Galego, unha Xunta de Galicia. A nosa lingua, máis as dificultades e os pésimos índices con respecto á fala e á escrita, segue viva. E hoxe podemos falar de Galicia con normalidade e sen medo. Pero tamén vos digo que, supoñendo a retranca daquel home, nos deixaría uns cantos recados. Preguntaríanos por que seguimos a ter unha lingua, como decía, minorizada no propio país. Porque permitimos que o rural galego, ese corazón verde que tanto amou, siga esmorecendo, mentras moitas decisións políticas ignoran as necesidades reais da xente que os habita. E seguramente exixiríanos saber que estamos a facer para que a mocidade galega non volva a ter como única saída o exilio económico. Sendo claros, Castelao entendo que era un gran defensor da verdade, pero tamén sabía que a verdade hai que buscala. Nun mundo onde as palabras son tan facilmente manipuladas, debemos preguntarnos sempre quen fala, por que fala e que nos está pedindo. Hoxe, igual que hai 80 anos, a sociedade galega non pode permitirse ser espectadora. Temos que ser críticos, analíticos e exixentes. A política non é un espectáculo, é unha ferramenta. E se se usa mal, a vai a pagar a xente. E aquí vai unha aviso a navegantes. Desconfiade dos discursos fáciles, das promesas que brilan demasiado. Galicia merece compromiso e non marketing. E iso, compañeiras, compañeiros e amigos, comeza por escoitar con atención, por analizar e por preguntar. Se Castelao tiña algo claro, era que a lingua é moito máis que unha ferramenta de comunicación. É a nosa alma. Decíano claramente, se aínda somos galegos, é por obra e graza do idioma. Pero que facemos hoxe pola lingua? A realidade é que vivimos unha situación preocupante. O galego resiste grazas á teimosía do pobo, pero precisa máis apoio. Necesita políticas valentes e efectivas nas boas palabras que se quedan no aire. Non podemos permitir que a lingua sexa tratada como algo anecdótico. Se queremos que Galicia teña futuro, temos que facer do galego unha lingua útil, presente e viva en todos os ámbitos, na escola, na economía, na ciencia e na tecnoloxía. Outro tema que seguramente repararía e estaría profundamente interesado sería, como dixen antes, no rural. Sabía que Galicia non pode ser entendida sen o seu medio rural, pero que facemos moitas veces? Reducímolo a unha postal bonita, mentres esquecemos as súas necesidades reais. Hoxe o rural enfróntase a retos enormes, o despoboamento, o envellecemento da poboación, a falta de servicios e o abandono por parte das políticas públicas. E o que é peor, seguimos sen ser capaces de transformar ese potencial en motor de futuro. Respecto ao futuro, que decir da mocidade, moitos mozos e mozas seguen marchando como facían os nosos avós, pero agora non con maletas de cartón, senón con títulos universitarios que non atopan saída aquí. Un éxodo de miles de xóvenes galegos leva sangrando Galicia nos últimos 15 anos en que teñamos sinais de seu retorno. Non podemos seguir un camiño que nos leve a sobrevivir na senectud e sen pulsión do progreso sostible. Necesitamos políticas que creen oportunidades reais en Galicia, porque, como diría Castelao, a patria non é só terra, son tamén as persoas que a habitan. E non este un lanzamento de ánimo pesimista, ao contrario, estou convencida de que temos todo o necesario para construir unha Galicia mellor. Temos unha sociedade que nunca deixou de traballar no senso de buscar o seu futuro, temos talento, temos cultura e temos unha historia que nos ensina que, por moi duro que sexa o camiño, sempre hai esperanza. O Consello de Galicia demostrou que a dignidade non se perde nin nos peores momentos. Castelao e os seus compañeiros apostaron por unha Galicia libre, autónoma e orgullosa de si mesma, mesmo cando todo parecía perdido. Se eles poidesen manter esa esperanza en tempos de ditadura, como non imos podernos en democracia, aínda que teñamos que acadar niveis con máis permeabilidade?
Quixera rematar con unha reflexión que espero levemos con nós máis alá deste acto. Castelao decía que Galicia será aquilo que os galegos queiramos que sexa. Esa é a nosa gran responsabilidade, pero tamén a nosa gran oportunidade. O futuro de Galicia non está escrito, depende de nós. Depende de que lembremos a lección do Consello de Galicia que mesmo nas circunstancias máis difíciles é posible construir, traballar e avanzar. Así que aquí lanzo un reto. Analicemos, critiquemos, construamos e nunca deixemos de ser esa Galicia teimuda, libre e orgullosa que soñaron Castelao e os seus compañeiros. Mentres tantas, moitas gracias pola honra e, como diría Castelao, adiante. Moitas grazas. Intervén seguidamente dona Olalla Rodil Fernández, deputada do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galega. Moitas gracias. Grazas. A min é unha honra, é un prazer poder estar aquí e tomar a palabra en representación do Bloque Nacionalista Galego neste acto histórico, efectivamente. Permítanme lerlles algo. La noticia de su muerte se dará en páginas interiores y a una columna. Caso de insertar fotografía, esta no deberá ser de ningún acto político. Se elogiará únicamente del fallecido sus características de humorista, literato y caricaturista. Se podrá destacar su personalidad política, siempre y cuando se mencione que aquella fue errada y que se espera de la misericordia de Dios el perdón de sus pecados. O pecado, o de Castelao, ser nacionalista galego. Así era a consigna enviada pola Dirección General de Prensa do Franquismo aos xornais en xaneiro de 1950 para indicar o ruín tratamento que os medios tiñan que dar pola morte de Castelao. O próximo ano, en apenas uns poucos meses, cumprirase o 75 aniversario do falecemento de Castelao e podemos dicir que a bofé o mandato da censura foi eficaz. É tan eficaz que só agora, tanto tempo despois, é cando este Parlamento de Galiza promove este acto que recoñece a súa condición de presidente, o primeiro presidente de Galiza como por xustiza, por legalidade democrática, lle corresponde. Acontece así porque este país fundiu a negro a partir do 18 de xullo do 36. Borráronse as ilusións, cegouse a esperanza, furtáronse os dereitos, negouse o futuro e perseguiuse a disidencia política. O franquismo impuxo a súa orde ditatorial e a súa pesada bota borrou de golpe a memoria de quen defendeu a liberdade e a legalidade fronte ao golpismo fascista. Boa parte das cabezas, dos corazóns que pulaban por un país máis libre, con máis dereitos, por unha Galiza soberana, xusta e igualitaria, foron aniquiladas, perseguidas, presas e asasinadas nunha brutal represión que non podemos esquecer. Outra parte tomou rumbo ao exilio, o único destino posible para sobrevivir. E foi ali onde prenderon de novo as esperanzas, onde despois da masacre se confiou na posibilidade de construir un novo futuro para a nosa terra, a milleiros de kilómetros de aquí, coas forzas mermadas, mais co entusiasmo de quen acredita nun futuro mellor para a súa terra e para a súa xente. Alén mar sementouse o tempo novo que no país se negaba. Creáronse xornais en lingua galega, editoriais, entidades galeguistas, empresas singulares e tamén, por suposto, un goberno. Un goberno ambicioso, audaz, vanguardista, que defendía a soberanía nacional, o dereito a existir dun país que esmorecía a 10.000 kilómetros de distancia. Un exercicio tamén maravilloso de amor pola terra, de confianza e orgullo de país, de enerxía inmensa para defendelo, a pesar de todo, a pesar da distancia e da dor, da injustiza de quen se sentiu e foi expulsado. Que nacía tamén ese goberno co mesmo sentimento de todas as casas no exilio, de volver, de retornar, de regresar a un país novo, libre, dirixido por un goberno que, como de Consello de Galiza, confiase no futuro dunha nación soberana. Mais a historia impón as súas leis e aquelas arelas do Consello de Galiza sinalaba, ademais, así na súa declaración fundacional, aínda hoxe continúan sen cumprir. O recoñecemento das nacións con dereitos plenos segue a ser aínda hoxe materia pendente. Canda Castelao como presidente estaban Elpidio Vilaverde, Suárez Picallo e Alonso Ríos, co papel fundamental de Lois Tobío que lle deu forma xurídica ao proxecto
deseñando a arquitectura legal que recoñecía os deputados constituíntes, porque o eran, como fideicomisarios, como custodios e valedores da vontade popular emanada nas últimas eleccións e, polo tanto, con condición de representantes políticos como a que hoxe nos ostentamos, polo menos até a seguinte convocatoria electoral. E cito os seus nomes, repito hoxe, porque é importante volver traelos aquí, que se sintan no Parlamento de Galiza para seren lembrados como representantes do pobo galego e contribuir así tamén a vencer a desmemoria. Hoxe conmemoramos un goberno que nas súas bases doutrinarias facía sentir a vontade de derrubar o franquismo, de conquistar a democracia. Instaba tamén a irmandade e a unidade de acción co goberno vasco no exilio e co goberno da Generalitat de Cataluña, nesa galeusca que sumaba forzas na defensa dos nosos dereitos nacionais. Reivindicación, pois, dunha alianza política que hoxe continúa tamén a ser fundamental para gañar máis dereitos, para que as nacións se relacionen por si mesmas, en igualdades de condicións, como o Consello de Galiza conseguiu para o noso país, da man de Castelao, que negociou cos presidentes de Euskadi, con ese gran amigo del, Aguirre, e tamén con Companys en Cataluña, co fin de preparar a organización política que iba a vir despois do regreso que eles tanto ansiaban, que crían próximo, pero que tardaría moito máis do previsto. Ese Estado que debuxaban tan distinto que logo deseñou a transición xa no noso país sen ambición nacionalista do noso primeiro goberno que viría case 30 anos máis tarde. Cando eles, que nunca, por certo, poderían volver do exilio e xa non o poderían ver. Con Castelao á cabeza, situouse, polo tanto, o nacionalismo galego no centro daquel goberno que se constituíu como a principal institución do desterro. Nacía, tal día como a hoxe, pero en 1944, ese Consello de Galiza, coa vontade tamén de facer xustiza, de dar continuidade ao mandato democrático que saíra das urnas en febreiro de 1936 e en oposición á ditadura, fronte ás armas, os nosos votos. Un goberno que defendeu a legalidade cos representantes lexítimos do país exiliados, reafirmándose, e cito textualmente ese texto impresionante que é a acta de fundación do Consello de Galiza, reafirmando o dereito de autodeterminación para o pobo que representan o galego dentro dun Estado plurinacional republicano no que os povos sexan verdadeiros suxeitos políticos de dereito. E hoxe, 80 anos despois, esa acta fundacional do Consello de Galiza continúa a ser un proxecto político ambicioso, un enorme proxecto de amor a este país, de convencemento democrático, un proxecto, ademais, que nos deu voz, que nos situou en igualdade con outros povos, que defendeu o noso lugar como galegas e galegos no mundo, como nación que somos. Por iso, con toda a legitimidade por dereito propio, por xustiza e cos principios absolutamente democráticos, Castelao ten que ser recoñecido polo pobo galego como o seu primeiro presidente, como que sempre foi, como que é para todas e para todos nós. Esa figura rexa que é símbolo da defensa do país, do amor pola patria, a xustiza, a liberdade e os nosos dereitos nacionais. E para rematar, antes de que me corten, nós hoxe asumimos, ademais, ese compromiso de seguir traballando e comprometémonos a contribuir para que ese soño, esa arela e ese proxecto político que inaugurou o Consello de Galiza sexa unha realidade. Traballaremos para que así conste sempre, para que se coñeza por parte das novas xeracións a figura de Castelao na súa integridade, sen censuras, porque, como dicía a súa compañeira, que é importante traela hoxe aquí, Virxinia Pereira, despois da súa morte, cando a censura, como lía ao comezo, quixo ocultar a súa verdadeira dimensión, toda a arte de Castelao, desde os debuxos ás conferencias, son esencialmente política. Lembramos hoxe o presidente que soñou unha Galiza de seu, o fundador e alicerce do nacionalismo galego, co firme convencemento, como el tiña, de que algún día, estamos convencidas diso, Galiza poderá decidir sen límites sobre o seu propio destino. Que así sexa. Moitas grazas. Finalmente ten a palabra dona Carmen María Pomar Tojo, deputada do Grupo Parlamentario Popular de Galicia. Moitas grazas.
Moitas grazas, moi boa tarde, presidente do Parlamento, presidente Touriño, alcaldesa de Santiago. Saúdo tamén a todas as demais autoridades e a todos e a todas os asistentes a esta tarde tan especial. E únome a esa benvida cariñosa ao señor Ana Sagasti, achegado dende o País Vasco, e bo coñecedor, ademais, dos tempos de Castelao nas Américas. Quero, en primeiro lugar, parabenizar a presidencia deste Parlamento, do que me honra formar parte como deputada, e personalizar os meus parabéns no presidente Santalices por teren deseñado e organizado este solemne acto co acordo de todos os grupos parlamentarios, cheo de simboloxía e de sensibilidade, que non de sentimentalismos. E que lonxe de disputas ideolóxicas, neste 15 de novembro, pretende un recoñecemento de Castelao como primeiro presidente do Consello de Galiza. Recoñecemento que é de xustiza e que supón, ao igual que moitos outros actos que este Parlamento vén de facer nos últimos anos, un novo alegato ao noso autogoberno. E, sobre todo, por enriba da mesa unha data para algúns descoñecida, pero moi singular e fundamental para a nosa comunidade. Porque o feito de rememorar datas non é trivial, mais fai que os feitos sigan vivos na nosa memoria e que nunca esquezamos de quen vimos sendo, como dicimos os galegos e as galegas. E así tamén reler o noso caderno de viaxe que facilita manter o norte na nosa brúxula política, social e identitaria. Quero tamén agradecer ao meu grupo parlamentario na persoa do seu portavoz, Alberto Pazos, que pensara en min para tan grata representación, non exenta de responsabilidade e confeso que con certa carga emocional por temas persoais. Responsabilidade que asumo con humildade, mais tendo en conta a presenza de verdadeiros expertos no tema como os que nos acompañan hoxe neste Salón do Rexurdimento, esa responsabilidade aínda é maior. Non pode ser máis acaída esta celebración despois de coñecer fai uns días esa proposta por parte da Xunta de Galicia na persoa do seu Conselleiro de Cultura, Lingua e Xuventude de declarar ano Castelao o próximo ano 25, coincidindo co 75 aniversario do seu pasamento. 80 anos do Consello de Galiza, 75 anos do pasamento de Castelao. Poucas testemunhas vivas quedan xa daqueles anos 40 e 50, tan estudados a nivel histórico no marco estatal e no internacional, pero aínda con moito que descubrir no que a nosa Galicia se refire. Gustaríame, nese senso, agradecer e valorar no nome do meu grupo parlamentario a todas as persoas que dende o estudo e a investigación en diferentes eidos son quen de ir configurando ese marco de referencia que achega a realidade daquel tempo, dos galegos da cá e dos da colá, e que ilustra, dende a documentación e a escrita, moitas historias que as xeracións como a miña escoitamos nas inesquecibles voces das nosas avoas e dos nosos avós. Persoas, hoxe aquí representadas polo profesor Ramón Villares, a quen admiramos, respetamos e agradecemos todo o seu traballo e a súa implicación incondicional co Parlamento de Galicia. Tamén un recoñecemento para as institucións e fundacións que manteñen vivo o espírito de Castelao, de todos os seus coetáneos e coetáneas e daqueles homes e mulleres de ben a quen Galicia debe tanto e tan bo, representados hoxe aquí polo presidente da Fundación Castelao. Moitas grazas. Ben, a galeguidade é o ancho colo e entrañable, con amplitude que acolle a toda a nosa descendencia, sen reparar en circunstancias de lugar e de tempo, nin de criterios e opinións, nin de posicións económicas e niveis culturais. Coido que dende esta interpretación da matricidade orixinaria, que é maternidade sen límites, nin xeracionais, nin funcionais, que permanece e que queda no transcorrer da vida, non cabe a diferenza entre o ser de aquí e estar fora, ou ser de aquí e estar dentro. Licenza gramatical que me permito para enfatizar a temporalidade. Aínda máis, aprendemos vel aquí esta lección que non se dá a derradeira e que non importa a ubicación, o sentido da galeguidade comporta máis e moito a realidade e o desexo da umbilicación, lazo máis profundo que das ataduras territoriais ou xurídicas.
xurídicas. Fronte común aquel 15 de novembro en Montevideo tralo exilio masivo despois da Guerra Civil, exilio que conferiu un sentido diferente á presenza dos galegos alén. Fronte común emanado dunha enerxía que nin se crea nin se destrúe, mais só fica transformada. Así o canta precisamente a voz aterciopelada do uruguaio Jorge Drexler, nado en Montevideo xusto 20 anos despois daquel día 15. O todo máis que a suma das partes, todo que non aparta nin exclusiviza nos seus efectos persoais, ambientais e sociais, mas pola contra cohesiona na fame da identidade que bule no seo do pobo. Castelao, Villaverde, Suárez Picallo e Alonso Ríos, tan lonxe ou tan preto, porque a distancia pode ser tan obxectiva como subxectiva, tan física como psicolóxica, tan polarizada como percorrida na busca do encontro. Un exilio confiscador na terra, liberado na diáspora, xermolo dunha conexión ideolóxica única e apegada. Fora de Galicia, pero nunca centrífuga, paradóxicamente máis centrípeta nos fins, nos principios e nos dereitos. Xa o mencionaba o profesor Villares, de obrigada lectura, o documento da acta fundacional do Consello da Galiza, texto tan rico no explícito como no implícito. O marcado e o non marcado na súa literalidade, con intencións mencionadas, outras insinuadas e outras deliberadamente omitidas. Lonxe de toda simplificación, apropiación ou terxiversación, coido que é fundamental enmarcalo na cronoloxía entre guerras, a civil e a mundial. O propio Castelao adiantaba no seu discurso do 43 en Montevideo, naquela conmemoración da Segunda República, o complemento que precedía o contido e a estrategia tamén da acta fundacional do Consello. Dicía, abro aspas, estamos bien seguros del triunfo de los aliados y no parece tan absurdo que las potencias del eje puedan ganar esta guerra como que Hitler sea capaz de apagar la luz de las estrellas soplando desde Berlín. Tamén foi en novembro, engado eu, o 9, e tamén en Berlín, aquela caída do muro da vergoña. Ese ceo sobre Berlín de Wim Wenders, no que o ancián Homero pronuncia unhas palabras tan acaídas para este día de homenaxe xusto e necesario. Abro aspas. Toda a vida necesita unha testemunha. Se a humanidade perde ao narrador, entón perderá a infancia. Facía o no desexo de rescatar a imaxe dunha cidade enteira e crear unha epopeia da paz. A epopeia de Don Alfonso Rodríguez Castelao, era custodiar a derradeira vontade do pobo galego, garda e custodia en concreto, dende unha aspiración formal que devolvera a dignidade ao pobo. De aí que a asistencia do Consello quedara aberta e baixo a condición imprescindible de manter e defender as aspiracións do pobo, do que recibiran un mandato persoal. É mesmo esencial esta legitimidade do mandato parlamentario como mandato persoal, incluso por riba da disciplina de partido, engado eu, para entender o que nos une, mais non o que nos separa. O mesmo Castelao apunta en encol da nosa misión no 45. O Consello de Galiza exercita un dereito indisputable, un deber ineludible, pero non é propiamente un goberno formado no estranxeiro para chegar a Galicia despois da liberación e sentarse na cabeceira da mesa servida, idea que non pode pasar desapercibida. Continúa, nós só aspiramos a merecer a súa confianza en representación no exilio para non ser repatriados como cadáveres políticos. Unamos, pois, os nosos esforzos, dando acougo a ese convite do vindeiro 25 como ano Castelao, e lembremos, para finalizar, as palabras na súa mensaxe por mor do 13º aniversario do plebiscito galego, publicado en Bos Aires nas páxinas da Nosa Terra, alá por xuño do 49, nas que recalcaba a súa fe rexia no triunfo dos seus ideais, os del, os dos que loitaron, non só polo conquerimento dun estatuto outorgado, mais polo autogoberno para Galicia. Pecho xa a miña intervención lembrando aos presidentes Fraga e Albor, visionarios e adiantados á súa época, cuxas palabras e ideas toman absoluta vixencia varias décadas despois. Non son tempos de dividir, senón de agrupar, porque o mundo cara ao que imos non permite osillamentos nin ambigüidade. Necesitamos dunha afirmación amparadora do que para nós é compatible e confluinte. Unha definición clara e contundente, un sinal de identidade que non admita dúbidas e que non acepte parcializacións. Porque somos un pobo de antiga e acrisolada proxección no mundo. Moitas grazas.
como poden ver, Castelao, símbolo de Galiza, convócanos sempre e únenos. Os meus parabéns de novo ao Parlamento de Galicia por este acto de recoñecemento a un símbolo de Galicia, a un home a quen tanto lle debemos. Moitas grazas. Boas tardes. Señor Presidente do Parlamento de Galiza, señoras e señores deputados, autoridades, representacións, convidados, irmás e irmáus. He de agradecer que este Parlamento, guiado neste acto de homenaxe a Castelao e ao Consello de Galiza, tivera ocasión e tivera espazo para a voz dos poetas. Os poetas, nunha mensaxe dun grande poeta argentino, Francisco Luis Bernárdez, de estirpe galega, polos 4 costados, foron e serán a voz e o sangue que acompañe a Galicia a través do tempo. Os poetas son os que teñen as palabras e os poetas son os que tamén deben intervir na política, na sociedade e comprometerse con todos os aspectos do devir das nacións, dos povos e dos territorios. Parafraseando a Uxío Noboneira, os poetas sabemos que ti, Galiza, podes ser outra cousa. Sabemos que o home pode ser outra cousa. Escollín na miña humilde calidade de fillo da emigración, tratei e coñecín algúns dos persoeiros que aquí se citaron na miña adolescencia e considero que as palabras do profesor Villares son moi acertadas en canto a trascendencia de algún daqueles patriotas que non precisamente integraron o Consello de Galiza, pero sí que foron o apoio fundamental para que o Consello funcionase. E co perdón do señor Ojea, quero dicir que a homenaxe a don Rodolfo Prada Chamochín, a que considero o meu mestre de galeguismo na cidade de Bos Aires, onde nacín, pois trouxémolo nós, os galeguistas. Nós fomos os que nos ocupamos de toda a tramitación e de que realmente se cumplía o desexo de don Rodolfo de volver
a unha Galiza democrática e con un goberno autonómico. Escollín non porque sexa símbolo de morte, senón por símbolo de vida e porque marca este poema do gran Ramón Cabanillas un espazo e unha luz de futuro. Ese futuro que a nosa patria merece e necesita. Irmán Daniel, na praia de Rianxo caían como vaguas as estrelas, espallaban os teus aies derradeiros bruantes ventos das andinas serras, e ondas galgantes en clamor chegadas da pratense ribeira contaban no areiro que te foras da sereidade pola plan vereda. O camiño que nunca se desanda, o vieiro sen fin. Na noite pecha, entrei pinal adiante, mendollento, hai alma dun feiticio prisioneira. Fungaban os ramallos un responso, brilaba frouma verdecente acesa, en velorio de honra o teu relembro. Ergueitas cara ao ceo as ponlas, era cada pino un cruceiro, labra xenial da tua man maiestra, e aquel forte lanzal que tempos idos escoitou a tua prácida conversa, co sabidor e xurdio, profundador de voces milagreiras, inquiriu de lorido en desespero, de que morte morreu a nosa prenda. Atravesoume o peito unha dor punxente e esguía de saieta, e dixenlle a verdade crúa, tinguindo cunha pinga de sangue cada verba. Morreu do mal dos bos e xenerosos, morreu de amor á terra. Lanchiña que vas en vela, lanchiña que vas en vela, leva pa non ser refaixos para miña Manuela, para miña Manuela. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lelo, ai la la. Viva quen sabe querer, viva quen sabe querer, viva que no mundo pasa penas por unha muller, penas por unha muller. Ai la lelo, ai la lelo, ai la lelo, ai la. Penedos de pasarela, penedos de pasarela, cando vos vexo penedos, suspiro de amor por ela, suspiro de amor por ela. Ai la lelo, ai la lelo, ai
la la lelo, ai la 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 la. Dende l'ira vexo noia, dende l'ira vexo noia, vexo monte de Miñarzo, vexo unha Nosa Señora, vexo unha Nosa Señora. Ai la lelo, ai la lelo, ai la la lelo, ai la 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 la. Lanciña que vas en vela, lanciña que vas en vela, leva panos e refaixos para miña Manuela, para miña Manuela. Ai la lelo, ai la lelo, ai la la lelo, ai la la la. Muchísimas gracias. Nada más. Moitas gracias e para rematar, pois, a máis fermosa canción galega que temos, que é o noso himno. Que din os rumorosos na costa verdescente, ao raio transparente do prácido luar. Que din as altas copas de escuro arume arpado, co seu ben compasado, monótono fungar do teu verdor cinguido e de benignos astros, con fin dos verdes castros e valeroso chan. Non desa esquecemento da inxuria o rudo encono, desperta do teu sono, fogar de Breogán. Os voces generosos a nosa voz entenden e con honra roubo atenden o noso ronco son. Mais os ignorantes e feridos e duros, imbéciles escuros, non os entenden, non. Os tempos son chegados dos bardos das edades, que as vosas vaguedades cumprido fin terán. Pois donde quer xigante a nosa voz pregoa, a redención da boa nazón de